Concienciar e sensibilizar a cidadanía da obriga de recoller as deposicións dos cans. Ese é o objetivo da última campaña impulsada pola Concellería de Benestar Animal de Pontevedra. Creo que todos debemos contribuir a ter un espacio limpio e vivir nun entorno limpio en nosa cidade e, por tanto, debemos rexeitar estes comportamentos incívicos que implican crear un malestar social. A campaña Non fagas o avión conta co apoio de diferentes asociacións de animais de Pontevedra. Unha delas é a Protectora aos Palleiros. A ver si sirve para concienciar a la gente de que se responsabilicen con sus mascotas, porque si el perro hace sus necesidades en un sitio que pasa más gente y aunque no lo haga, tiene obligación de recoger los excrementos de su perro. Ter unha mascota implica unha serie de responsabilidades que todos deben cumprir, responsabilidades que ás veces parecen estar esquecidas. Todos nos hemos atopado en algunha ocasión con deposicións en medio da rúa ou incluso con persoas incívicas as que lle chamas a atención e repostan de forma inadecuada. En Pontevedra hai de todo. Yo he visto gente que hace como que no ve al perro, que lo lleva suelto, otra gente que hace con el pie y lo tira de la acera para la carretera. Os cartéis foron deseñados por Tania Solla e polo Correo do Vento e serán repartidos en diferentes zonas verdes da cidade. Nele recordas a veciñanza e que as sancións por non recoller os excrementos dos cans poden ascender aos 500 euros.